E o que vamos facer hoxe é unha elaboración de mero con unha cremiña de calabaza asada á parrilla, en naranxa sanguina, e acompañaríamoslo de maíz mote e uns crocantiños de chorizo ceboleiro. Vale, de entrada faremos unha cremiña con calabaza previamente asada á parrilla, desleirémola un pouquiño con un xugo de naranxa, ao mesmo tempo coceremos o maíz mote, elaboraremos o crocante de chourizo e a berza frita que nos acompañará no final da presentación. O mero simplemente filetearemos, trocearemos e marcaremos á plancha. Ao final decoraremos con unha emulsión de galega, a berza previamente frita e uns brotes de albahaca morada.